A estación depuradora de augas residuais de Portas xa é unha realidade. A EDAR foi inaugurada esta mesma mañá. É a primeira infraestructura deste tipo na localidade. Esta depuradora de leito bacteriano está situada na beira do río Chaín, na parroquia de Portas. Vai dar servizo á poboación da zona, aínda que a construción aspira a depurar as augas residuais dun milleiro de habitantes. A verdade é que para o Concello supuxo un esforzo económico grande, porque eses cartos podían haber metido en outras cousas. Pero bueno, priorizamos no tema da depuradora. A línea os que bebemos de rapaces auga no río, gostanos que os ríos estean limpios e que non se boten as porquerías directamente ao río, non? Pero bueno, seguiremos por ese camiño. O rexedor recoñece que aínda quedan dúas asignaturas pendentes na localidade, as depuradoras para as parroquias de Romai e Lantaño. Hai que facer algo similar en Romai e algo tamén en Lantaño, outra depuradora tamén a temos que facer en Lantaño. A instalación desta depuradora de Portas levou aparellada diferentes actuacións como a mellora do acceso á parcela, a urbanización do seu interior e a colocación dunha caseta auxiliar para cadros eléctricos e tamén un almacén. A infraestructura converteuse en realidade grazas a unha achega de case 213.000 euros procedentes do Plan Concellos 2017 da Deputación de Pontevedra. Dende Ente Provincial salientan o investimento feito no municipio no que vai de legislatura. Este é un investimento que conxuntamente co Concello de Portas nestes 3 anos de mandato do novo goberno da Diputación presidido por Carmela Silva, pois nestes 3 anos co Plan Concello se designou ao Concello de Portas 1.996.935 euros, é dicir, casi 2 millóns de euros. Dese total, 648.000 euros corresponden ao Plan Concellos 2018. Segundo se avanzou esta mañá, o Concello de Portas xa adxudicou o 100% dese investimento.